Os 40 anos das Xornadas de Folclore de Ourense comezaban a súa andadura pola provincia cunha colorida cerimonia inaugural que este ano acolleu o Centro Cultural Marcos Valcárcel. As bandeiras dos 6 países participantes foron portadas por representantes das agrupacións, agás a de Filipinas, xa que o grupo, por mor de horarios de chegada, non puido estar. Esta cita co folclore de diferentes partes do mundo está organizada pola Deputación de Ourense a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo e conta coa colaboración da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e dos diferentes concellos que acollen o evento. Ata o vindeiro 21 de agosto as agrupacións Huayra Mulloi de Argentina, Ballet Municipal de Rancagua de Chile, FICAS de Filipinas, Royal Tara Dance Academy de Irlanda do Norte, Folk Dance Ensemble de Ucraína e Sumu de Xeorxia despregarán en 16 vilas ourensás un abano das músicas e bailes tradicionais dos seus países en horarios de 8:30, 10:30 e 11. A primeira cita das xornadas na provincia é hoxe na Praza da Constitución de Bande cos grupos de Chile, Irlanda do Norte e Xeorxia e no campo da Barreira de Allariz a partir das 10:30 con Argentina, Filipinas e Ucraína. Todas as actuacións son gratuitas.